Moi boas. Hoxe toca participar no Trail Vila de Padrón Desafío Vértice e anoteimo a distancia curta que estuve en todo agosto de vacacións e creo que me vai chegar ben. Son 14 km e 800 metros positivos e parece que fixen reset en agosto porque xa se me olvidara de gravar en Padrón. Xa recollemos ali o dorsal, collemos o autobús hasta Lampai, creo que é, aquí en Teo, é que está a saída e agora xa só nos queda volver cara a Padrón correndo. A ver que tal sale. A disfrutar e en nada xa poñernos a cantar e a sair. También son participantes en las pruebas de Copa de España. 3, 2, 1, top de salida. Se pone en marcha. Primeiro entrenamiento, kilómetro 3,6 máis ou menos. Moi pronto para mí. Seguimos. Llevamos 5 kilómetros. Ainda faltan sobre 10. Se me está chegando. Menuda broma. Todos os garzaxos que verán xa van a la baixada técnica. Baixada técnica rematada. Non caín de milagro. Técnica y escabecho. Quieto. Casi. Vamos a baixar andando. Para matarse.
cumiño do Monte Meda. A partir de aí creo que xa é todo para baixo. Hasta lá, Padrón. Primeira parte de moi técnica, que por sorte non está mollado. A ver como baixamos. A ver, Miguel, vamos, chaval. É que puñeron ascensor. Todo diferente. Cuidado con las pedras ahí. Vale. Vamos, ánimo. Bueno, xa baixamos na mitad. Boas vistas de Padrón. Supoño que por aí está na Cantoira e demás. Uy, estamos repitiendo plátano. Xa me chegou de traer por este mes. Oh. Faltan sobre 4 kilómetros. É que mellor momento para suscribiros ao canal. Ademais é gratis, non os vou cobrar nada. Debe quedar 1 kilómetro. Pero levo unha dor de espalda bastante fuerte. Pero para Manuel Conde. 45, 48. Creo que toca lavarse. Pois ata aquí o que foi o Trail de Padrón Desafío Vértice.
En canto ao meu resultado, acabei de 18 e 15 da categoría, con un tempo de 1 hora 52.08. O meu resultado, despois de pasar prácticamente agosto sen adestrar, pois era o esperado. Menos mal que me anotei a distancia curta, porque senón sí que iba a sufrir moito. O percorrido duro, aínda que no reglamento poñía que a dificultade técnica era media, pois para min que tiraba máis a alta que a media, porque prácticamente todas as baixadas tiñan o seu punto de dificultade e a subida dos eólicos parecía que non iba a rematar nunca. En canto a organización, pois o aparcadoiro e a recollida de dorsais sen problema, voluntarios nos cruces, boa marcaxe do percorrido, os avituallamentos intermedios e finais moi completos, duchas preto da meta e deronnos de agasallo técnico este softflag, que se agradece en vez de dar a camiseta que dan en todas as probas. Recorda que podes consultar as próximas probas nas que vou participar nas miñas redes sociais, que vos deixo na descripción do vídeo. E xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.